Isardo! Que? A ver se hai algunha mediciña para deixar de ser túzaro. Estou mirando eu. Mira por aí. Pero que mulleres máis guapas veñen últimamente de público ao lugar. Miña nai querida. Ei! Ajá! Quen fora cemento para aguantar ese monumento, carallo, Hago la vida. Lizardo! Xa está. Lizardo! Que? Pero que fai metido aí entre as mulleres outra vez no público? Estou aquí na... Está- Xa vou, está- home. Pero por Dios, É home. que xe dixen outro día, as mulleres gustanme todas, eu vin ali un grupo, Usted todo menos a de usted. Que tal, home? Home, boas noites, home, boas noites. Xa se pode dar a Home, mão. perdemos. Vamos, nada, séntese. Ai, Usted que pasa, que? Usted non escarmenta, yo nabo. O outro día, que lle pasou? Vi uno generoso pola televisión, cando estaba aí bailando ca señora do público, Xa. e despois que pasou a char a casa. Leña. non pasou nada. Non pasou. Xa está todo mañado. Sí. Falei con ela, entendeu-no perfectamente. Sí, seguro Como ten que que ser. seguro que entendeu. E hoxe, hoxe, Sí. deixei a televisión posta na de dúas. Oio, e viñeme con isto. Xa que yo mando, carajo. Ali toca esa cosa que non dá cambiado. Hombre, Xa. toda la vida. Oye, xa vexo eu que ela entendeu-no perfectamente. Bueno, home. Sí, home, sí. Así non me ve. E por certo, o outro día ao final que dormiu co can na caseta, claro. No, No. que va. Ao final dormín coas galiñas. Sí, no, Pero dormiu no galiñeiro. dormín no galiñeiro, pero dormín contento. Sabe por qué? Contento, por qué? Eu sempre quixen ser galo. Galo, pa qué? Javicho, ¿Qué? Pudiera tener la Ajá, dicha ala, que vai. tiene el gallo. Era raro. El gallo sube. Echa su polvorete, racatapuchichín y se sacude. ¿Quién pudiera tener la dicha que tiene el gallo? El gallo sube. Echa su polvorete. Pero por Dios, é pola Virgen, home, siéntese aí, estése quieto, home. pero vamos a ver. Isto é o lugar, entende? Aquí a xente ven rir e ven bailar. Está aquí en África, aí. Este é o lugar, home, non é a luna de Pontevedra, siéntese aí, estése quieto, por Dios. Home, por favor, Tamén é verdad. por favor. Tamén é verdad. Usted, de verdad, Guapa, güey. usted está buscando que bote da casa. Ao botar da casa, pero definitivamente, xa verán. Se me bota da casa non se vou pondela. Vai para andar, señora de Rosa, non xa vexe. Bueno, mire, é igual, fa o que queira. Se quere ir que a señora vaya, a mí non me rompa a cabeza, sácame de quicio, A ver, que quería? Que viña hoxe? Que quere? Recetas ou... Veño porque Dios, que doime muchísimo aquí. Onde lle doi, home, a ver. Doime muchísimo aquí. Me cojo la leche. Doime aquí. Ai, miña nai del cielo, pero... Teño un dolorzazo. Dios! Que pasou? É grave? Pero ben mazado parece usted un pulpo. Si é que lo veo un golpe aí. Madre de las... Pero que lle pasou? Que lle pasou aí? Que lle pasou? Lo veo un golpe, me que saquei a moto, non é? A moto? Salín coa Vespa porque, claro, teño ali no palleiro, estás así dando ali claro. outro día, fundaron a volta. Xa, sacou a moto e como chove, caiu. Non exactamente. É lá o que pasou, a ver. Usted sabe aquela curva pechada que hai pasando a iglesia ali para baixo? Baixando á izquierda. Sí. Sí, aquí a Hai ali unha casa de pedra que ten un letreiro grande que pon se traspasa. Sí, a mente tiña o Aurelio restaurante antes, sí. Pois é mentira. O que? Non se traspasa. Como non se traspasa? Metime unha hostia que rebotei 10 metros para atrás. Peguei contra un castiñeiro que hai na cuneta. Buah. Unha suerte de Dios. Dios! Unha suerte de Dios que levaba o casco posto, que senón mato, me. Hai que poñer o casco, Cando se sale na moto... Miña nai decía lo que trastazo debeu meter usted, Golpazo. A suerte o casco, Guau. Bueno, pois pues eso hai que miralo porque eso aí ten que ter usted algo roto, Sí, Voulle facer unhas placas. Teño que llevar unha placa e miramos porque eso aí ten que ver algo raro. Chaparrachá. Que? Deso nada. Nada que? A usted conoce moi ben. Que? Usted querme facer eso e depois cóbrame un ollo da cara. Pero unha placa, habrá que fer unha placa para ver o que ten roto. A ver, unha placa, que é unha placa. Son 200 euros unha placa, tampouco é unha locura. No. Como que non? Deso nada, mire. Isto poñolle un emplasto de vinagre con mel e listo. Pero que emplasto, como vai curar eso con un emplasto, home? Que emplasto, Que emplasto. O que lle diga. Remedios caseiros de toda a vida, Bueno, que María. son gratis. Claro. Un golpe, pónselle xeo, pónselle un pouco de Ala. alcohol de Romeo. Sí. Un momento. A cousa xa curamos todo, Ya. claro. Que? Xeo, alcohol, Que?
Un gin tonic, caralho. Gin tonic? Xeo, alcohol, unhas ervas, sabe o que lle digo? Que? Vou ir facer as curas á taberna, que me sale máis rentable que vir un dos Pero como vai para a taberna? Marcho! Pero escoitame, hai que mirar o que aí ten que tirar roto todo, Marcho que voume para a taberna. Pero como vai para a taberna? Ai, Marcho. Bueno, espera. Eu, de verdad, Espera. na miña vida... Espera que Que? se me esquecía. Que pasou? Bueno, ya está que veo ahora. Ainda non me tera ningún bastonazo. Usted está perdido la cabeza.